Eles son Watermelon Slim e Yolanda Brown, dous dos referentes mundiais do blues que encabezan o cartel da terceira edición do Blues Museum de Lugo, unha cita xa instaurada no verán lucense onde gozar de xeito gratuito do mellor do panorama internacional neste xénero musical nun entorno privilexiado. Dende o Goberno da Deputación seguimos apostando por esta nova cita cultural e musical que brinda a oportunidade de disfrutar, de gozar de xeito gratuito. Non esquezamos isto a todos os visitantes dos mellores artistas do blues. Este certame contará tamén con Aretha Soul Divas and the Silverbacks, Iso Fitzroy, Lison Leary Band e Ben Pool, que actuarán nos xardíns do museo e nas prazas de Campo Castelo, Soidade e San Marcos. Feito de que a xente se chegue a Lugo, de que vexa música nas diferentes plazas, nas diferentes rúas, pois é unha oportunidade, como digo, de dar a coñecer a nosa cidade, de publicitala e tamén, como non, de apoiar o turismo, que é un sector estratégico na nosa economía. A programación tamén inclúe como actividade paralela a celebración dunha masterclass de entrada libre ata completar aforo a cargo de Ben Pool, considerado un dos artistas novos máis excitantes do rock, blues e soul.